Mis padres emigraron a Venezuela hace 50 años y montaron un negocio que fue muy próspero. Y ahora yo estoy pensando en mudarme con mi familia para hacer el camino inverso. ¿Ofrece la Xunta ayudas para quienes queremos emprender en Galicia? Respondemos. Se algo nos reconoce os galegos que están polo mundo é a súa gran iniciativa emprendedora. Solo fai falta recorrer cualquera dos países con gran presencia galega para ver cantidad de negocios que están abertos e detrás dos seus mostradores hai un galego. Por eso, para todos os galegos que vivides en calquera parte do mundo e que irades volver a Galicia, se a vosa idea é poñer en marcha un proxecto empresarial, das múltiples axudas que podedes recibir do Goberno de Galicia, a Secretaría Xeral de Migración ten un especificamente para retornados emprendedores. Podedes recibir ata 6.000 euros por proxecto empresarial que se pode ver incrementado ata un total de 10.000 euros. Para que? Para que cando empezades e poñedes en marcha o voso negocio, teñades un aporte económico que non tedes que devolver para axudarvos nese momento do inicio. Xa son moitos os galegos que teñen volto a Galicia e puxeron en marcha o seu negocio. Pois sí, estamos chegando prácticamente aos 1.000 proxectos empresariales que axudamos desde a Secretaría Xeral de Migración. Pode ser o seguinte, pero atento, porque tes que presentar a túa solicitud para obter esta axuda antes do 30 de setembro. Anímate a emprender un novo camiño con nós empresarial en Galicia.